Moi boa noite. A pesar da moderación nas cifras, Galicia rexistra hoxe un repunte no número de contaxios cun total de 6.416 persoas infectadas por coronavirus. Isto supón un incremento de 120 infectados máis. Do total de contaxiados en Ourense, 1.293, segue sendo a segunda área con máis número de contaxios, que ascende a 50 máis que na xornada pasada. Do total de pacientes positivos, 101 permanecen en UCI, 7 menos que onte, 603 están en unidades de hospitalización e 5.712 no seu domicilio. Polo de agora en Galicia, rexistáronse 1.588 altas de pacientes, 40 máis que onte, e 464 falecementos, 9 persoas máis que perderon a vida. Todos os traballadores e residentes da residencia Nosa Señora dos Anxos de Ribadavia deron negativo na proba do coronavirus. Xa están os resultados das mostras PCRs de todos os traballadores e residentes que foron realizadas o pasado venres e deron negativo como resultado na proba. Dende a dirección da residencia, aseguran que seguirán esforzándose en facer ben as cousas e extremar as medidas de protección dos seus maiores. Nesta residencia houbo 2 casos de coronavirus entre o persoal, pero afirman dende o centro que polo tempo transcorrido, polas probas realizadas e polas circunstancias de cada un, queda demostrado agora que non transmitiron o virus a ninguén dos compañeiros nin dos usuarios. E seguimos falando de Ribadavia, xa que ven de recibir material de protección remitido pola Xunta de Galicia. Nesta ocasión recibiron 300 mascarillas cirúrxicas, 200 guantes, 4 traxes EPIs, 3 botes de 5.000 mililitros de xel hidroalcohólico e 2 garrafas de 5 litros de desinfectante. Este material dedicarase principalmente a cubrir as necesidades de material do Servizo de Axuda no Fogar. O Concello do Carballiño comezou a enviar por correo postal máis de 2.000 mascarillas ás persoas maiores de 80 anos e os seus cónxuses. Os sobres que conteñen as mascarillas están sendo preparados por persoal do Concello debidamente protexido e remítense aos domicilios das persoas que se atopan no tramo de idade a partir dos 80 anos. En canto remate este envío e o Concello poda dispoñer de máis mascarillas, está previsto efectuar outro reparto entre as persoas que están en idades comprendidas entre os 70 e os 80 anos. O obxectivo do Concello é que as persoas que se atopan en idade de risco polo COVID-19 podan dispoñer de algunha mascarilla. O Concello quere agradecer a colaboración e o esforzo da Oficina de Correos do Carballiño para entregar os sobres nos correspondentes domicilios da contorna municipal. En o Concello do Carballiño procédese dende hai varias semanas a limpeza e arranxo dos sinais indicativos dos lugares do término municipal. Pola iniciativa conxunta das Concellerías de Tráfico e de Medio Rural, o Concello do Carballiño está procedendo dende hai varias semanas a limpeza e arranxo dos paneis de sinalización dos lugares do término municipal carballiñés. Trátase de restituir tanto os soportes destes sinais como a iconografía impresa nos mesmos cos topónipos dos lugares indicados e que en moitos casos estaba prácticamente ilesible. O Boletín Oficial da Provincia de Ourense publica o proxecto da obra da cuberta do antigo Colexio de Maside para facer posibles alegacións. O pasado 31 de marzo aprobouse no Concello de Maside o proxecto redactado polo arquitecto técnico Miguel Ángel Pérez Marquina, co que se pretende realizar a obra de mellora da cuberta do edificio cultural do antigo Colexio da Alameda en Maside. O importe do proxecto ascende a 38.686 €. Agora, este proxecto exponse ao público durante o prazo de 15 días hábiles contados dende hoxe para que poida ser examinado e se presenten as alegacións que se estimen oportunas. Os comerciantes do Carballiño piden á veciñanza que conten co comercio local. Os autónomos e PNMs que teñen comercios no Carballiño
aguantan o chaparrón non sen dificultades. Os ingresos son, na maioría dos casos, de 0 euros, pero os gastos, aínda que lixeiramente máis baixos, teñen que facer fronte igualmente a eles. Dende a tenda de futboleros do Carballiño, animan os compañeiros comerciantes e os clientes a apostar polo comercio de cercanía. Facturas están generadas, eso todo hai que pagalo, os gastos todos que conleva unha tienda, desde a simple luz hasta todo, é un gasto moi grande. Si é certo que hai proveedores que están aplazando as facturas e demais, pero nada, son simples aplazamientos, que nada, as facturas evidentemente hai que pagalas, a mercancía está na tienda, entonces eso vai a ser un desfalco terrible. Poñerse o día, despois de tantos anos, falo no meu caso, que vamos a facer 7 anos que temos aberto, vai ser como empezar de cero outra vez, volver a poñerse outra vez o día, volver a pelear, por eso que peleamos ao principio, volver a empezar de cero, volver a... Pero bueno, que llimos facer, este algo que temos que... salir adiante entre todos. Desde aquí quero mandar 2 mensaxes. Unha, os meus compañeiros, que moito ánimo, que vamos a salir desta, que entre todos, sobre todo agora, entre todos temos que apoiarnos uns aos outros máis que nunca, axudarnos no que faga falta, darlle moito ánimo a todos, que vamos a salir desta, de verdad. A Biblioteca Municipal do Carballiño elabora un vídeo conto sobre a mascota da sección infantil, o Polviño Martiño, con motivo da celebración o vindeiro xoves do Día Internacional do Libro, o día 23 de abril, e como complemento dunha unidade didáctica do Colexio Terras de Maside. Con motivo da celebración do Día Internacional do Libro, así como dunha proposta do profesorado do Colexio Terras de Maside, a Biblioteca Municipal do Carballiño elaborou un vídeo cun conto promocional da mascota da sección infantil da biblioteca, o Polviño Martiño. Este vídeo, que poderá verse na web do Colexio Terras de Maside, así como no Facebook da Biblioteca Municipal do Carballiño, a partir do día 23 de abril, o vindeiro xoves, complementa unha unidade didáctica deste centro educativo de Maside, que celebrou o entroido pasado coa temática da Festa do Pulpo do Carballiño. Falamos agora de iniciativas solidarias e nomeamos de novo a Cerver. A empresa carballiñesa doa 100 lotes de alimentos e produtos de hixiene aos máis necesitados. Dende a dirección desta empresa afirman que agora que tantas persoas están sufrindo as consecuencias sociais derivadas desta emerxencia sanitaria e cando conscientes da problemática social, queren aportar o seu grao de area para axudar a veciñanza máis necesitada e contribuir a paliar na medida do posible as necesidades básicas dos sectores da poboación máis desfavorecida. Por iso, prepararon e empaquetaron 100 lotes que inclúen produtos de alimentación e tamén de hixiene para repartir entre os distintos concellos da nosa comarca. En máis propostas solidarias, esta semana empezarase o reparto de mascarillas da cadea solidaria de Ribadavia. Será un proceso que durará varios días, anuncian dende o Concello, xa que todavía se están a confeccionar. Según se vayan rematando, seguiránse entregando. Comezarase por repartir os colectivos máis vulnerables. O Concello de Ribadavia insiste en que se alguén tenga necesidade urxente de ter algunha mascarilla e aínda non a recibiu, pode pedila por mensaxe privado indicando a súa dirección para facer a entrega. Novamente, o Concello quere agradecer o gran traballo que están a facer as máis de 50 voluntarias que participan nesta cadea solidaria. Así nos contaba a concelleira Mariluz Espósito en que consiste esta iniciativa, que agora xa ve a luz coa confección e reparto das primeiras 1.500 mascarillas. Temos preto de 50 voluntarias, todas veciñas do Concello de Ribadavia, que se prestan desinteresadamente tanto a cortalas como a despois coselas, confeccionalas e despois desinfetalas. Obviamente tamén temos a colaboración desinteresada de pequenos comercios de Ribadavia, do entorno, que bueno, nos fan descontos especiales nos materiais e tamén nos axudaron a facer o modelo para cortalas. O material en este caso pondría o Concello, e as veciñas pois aportan o seu traballo desinteresado e solidario.
na verdade, bueno, está claro que as non son mascarillas homologadas, porque non sustituen en ningún momento as medidas decretadas por as autoridades sanitarias, como a distancia, o distanciamento, o lavado reiterativo das mans. E a iniciativa solidaria que surdiu no Carballiño dende a Mercería Moderna con a confección de mascarillas solidarias amplía tamén agora esta confección a batas para traballar tamén protexidos fronte ao coronavirus. E así o leva a facer xa dende hai días e despois dese reparto de mascarillas, pois agora tamén o están a facer con esas batas de protección. Foi no Concello de San Cristovo de Cea. Nesta iniciativa solidaria de mascarillas que comezou na Mercería Moderna, que conta con máis de 60 colaboradoras, mediante o cal se dotaban de mascarillas aos distintos servizos en varios concellos da nosa contorna, pois esta mesma iniciativa, como decimos, vende entregar agora batas de protección para as asistentes do Servizo de Axuda no Fogar no Concello de San Cristovo de Cea e que se irá completando nas vindeiras días para dotar a totalidade das traballadoras con estes equipos de protección. E tamén o Concello de San Cristovo de Cea quere felicitar os máis pequenos da casa polo bo traballo que están facendo quedando confinados. Dende o Concello de San Cristovo de Cea din que os nenos e nenas deste concello estánse a portar de maneira excepcional e que ten que agradecerlles este feito de algún xeito e por iso van a chegarlles a todos os domicilios un diploma que certifica ese bo comportamento. Para recibilo hai que enviar un correo a cultura@concellodecea.com ou un WhatsApp ou unha chamada ao teléfono 672-122-300 ou por vídeo privado en calquera rede social, tanto Facebook, Instagram ou Twitter, indicando o nome e apelido do cativo, a idade, que é ata os 14 anos, e unha vez elaborado o diploma e firmado polo mesmo alcalde, será levado a cada domicilio por membros de Protección Civil. Así, con esta iniciativa, queren agradecer, como decimos, ese bo traballo, ese bo comportamento que están tendo os máis pequenos. E a escasez de material obriga aos concellos a formular iniciativas coas que conseguir recursos. E un deles é o Concello de Beariz, que promove unha iniciativa solidaria para arrecadar fondos para a loita contra o coronavirus. O Concello de Beariz tomou a iniciativa de realizar unha recadación de diñeiro para garantir a existencia de material sanitario de protección para distribuílo entre a poboación. Por elo, o recoñecido escritor e tamén concelleiro deste Concello de Beariz, José Balboa, puso a disposición do Concello 500 exemplares dos seus libros xa publicados, uno de tantos, Merece la pena, e Arduina, e tamén de 30 cadros enmarcados das acuarelas realizados polo artista Rafael Prieto. Para máis información sobre esta venda solidaria, poden escribir o propio concello ou tamén a través da aula CEMIT e contestarán a máxima brevidade. Esta venda solidaria se esgota as existencias, pode chegar a recadar 15.000 euros. Así nos lo explicou hoxe o autor dos libros, José Balboa. Pues la donación de 500 ejemplares de mis libros. 500 ejemplares y 30 cuadros, acuarelas enmarcadas ya, del pintor, del artista, que es un hombre que maneja la acuarela como nadie, Rafael Prieto, con la valoración que se puede sacar de la venta de esos libros y esos cuadros, puede alcanzar la cantidad de 15.000 euros. Con ello y la buena voluntad y saber hacer de nuestras mujeres, que siempre están dispuestas a que Beariz sea paladín de la voluntad del bien hacer, podemos conseguir elementos de seguridad que nos den la garantía de no contagiarnos o por lo menos evitar
en lo posible ese contagio del coronavirus que tanto mal está haciendo en nuestra sociedad. Biarritz es uno de los pueblos privilegiados gracias al esfuerzo y al bien hacer de nuestro equipo médico, de nuestras autoridades municipales con el alcalde Manuel Prado a la cabeza y la Guardia Civil. Biarritz, digo, es uno de esos pueblos que hoy por hoy no tiene ningún contaminado, ningún contagio con el coronavirus. No es soberbia, es el deseo profundo de que siga haciéndose así, siga siendo así y consigamos llegar a buen puerto construyendo, fabricando por nuestras manos, por nuestras mujeres, los elementos que eviten ese contagio. O ese día 21 de abril é o Día Mundial de a Creatividade e a Innovación. Esta efeméride celebrase dende o ano 2018 de forma oficial e é posible que non haxa un consenso universal sobre que é a creatividade. O concepto de creatividade está aberto á interpretación. Podemos considerar creatividade dende a expresión artística, por exemplo, ata tamén a resolución de problemas no contexto do desenvolvemento económico social e sostible. E por este motivo, as Nacións Unidas designaron o 21 de abril como Día Mundial da Creatividade e da Innovación para promover non só o pensamento creativo, senón un pensamento multidisciplinar que nos poida axudar a conseguir un futuro sostible que é o que realmente queremos e necesitamos. Hay mucha gente que piensa que esto de la creatividad es algo de los artistas, es una cosa bohemia, es de los pintores, de los escritores y de los músicos, nada más alejado de la realidad. La creatividad es una característica, es una capacidad del ser humano que tiene desde el mismo momento en que nace y como cualquier capacidad puede desarrollarse. Nuestra capacidad creativa está basada en lo que se llama el pensamiento divergente, que no es ni más ni menos que buscar soluciones alternativas a los problemas que nos rodean. Es buscar soluciones alternativas a la realidad que nos rodea. Es la base, no solo del arte, también de la investigación científica. No hay que ser un artista para tener capacidad creativa. Cualquier persona la tiene y puede desarrollarla. Un cocinero puede ser tremendamente creativo, un deportista puede ser tremendamente creativo, una ama de casa puede ser tremendamente creativa. Todo el mundo es una capacidad que se tiene, no importa en qué ámbito se desarrolle. Si uno es creativo, lo es. La creatividad nos permite modificar la realidad. Le preguntaban a Picasso, le decían, oiga, es que usted, esas cosas que pinta no existen en la realidad. Picasso decía, existen desde el momento en que yo puedo pintarlas. Nuestra capacidad creativa puede conseguir que la realidad sea diferente. En este momento en que todos estamos encerrados en casa, es el momento de buscar alternativas, es el momento de buscar soluciones creativas, no solamente a lo que está ocurriendo, sino a nuestra propia vida y a nuestra propia forma de pensar. Mañá mércores teremos unha xornada similar a de hoxe no Carballiño, ceos ou nubrados ao principio do día, probabilidades de precipitacións pero moi moi febles e despois pola tarde os ceos irán despesando bastante ata rematar a xornada incluso con néboas. As temperaturas máximas baixan lixeiramente ata os 17 graos e tamén o farán as mínimas ata os 7 graos de temperatura. No Concello de Ribadavia tamén teremos ceos anubrados na xornada de mañá, máis incluso que aquí no Carballiño, con probabilidades de precipitacións moi febles durante a mañá. As temperaturas máximas baixarán ata os 19 graus e as mínimas manteránse entre os 9 e os 10 graus de temperatura. E poñemos a punto final a este informativo. O remate deste programa ofreceremoslle un novo programa para ter en conta co doutor Martín Nogueira. Hoxe vai a falar
de test e de vacinas do coronavirus. Despedimos novamente este informativo cun vídeo musical. Neste caso é o Colexio de CEA en Virxe da Saleta, o que es fan este vídeo no que os profes de infantil dan a benvida o novo trimestre e tamén agradecen a toda a comunidade educativa o traballo que fan día a día para coidar de nós. Se queren ter máis información, poden achegarse á páxina web www.badalnovas.com ou tamén achegarse ata a nosa páxina de Facebook. Que teñan unha moi boa noite. Hoy es un día mejor, el cielo tiene color. En el aire se respira el amor, hay una nueva ilusión que llena mi corazón. En mi mundo está borrado el temor, te entrego en esta canción las palabras de mi corazón. Hoy quiero darte las gracias por darme esperanza y poder a ti, a ti, a ti, a ti.